A análise de todos os biomarcadores coñecidos do cancro forma parte da carteira de servizos do Sistema Público de Saúde e xa se está facendo en todos os hospitais galegos. O certo é que as terapias personalizadas están cambiando por completo a perspectiva da enfermidade e as expectativas de curación. Un panorama esperanzador que analizan hoxe e mañá en Vigo os mellores oncólogos de España. Os avances na investigación están a lograr clasificar os cancros non tanto polo órgano de orixe como polas alteracións moleculares. A medida que esas alteracións van sendo coñecidas e potencialmente tratables, estáse logrando que haxa cada vez máis tipos de cancro que mesmo en fases metastásicas se chegan a curar ou cronificar. Y estamos hablando de tumores como, por ejemplo, el cáncer de pulmón, ALK positivo, con fusión en ALK, que con nuevos fármacos como el lorlatinib, en un escenario de metástasis, incluso cerebrales, pues con supervivencias superiores a un 80% a los 5 años. Estamos hablando de tumores que incluso pues, se pueden llegar a curar. E, ademais, con novos tratamentos que teñen a vantaxe sobre a quimioterapia clásica de que non afectan tanto as células SAS. A incidencia do cancro de pulmón sobe nas mulleres e xa se están a realizar cribados de momento en fase piloto e só para fumadores que usan TAC de baixa radiación e apoio de inteligencia artificial para unha detección máis temperá. Son algúns dos temas que se abordarán no simposio de Oncoloxía de Precisión que reúne en Vigo estes días os principais expertos do país. No, realmente yo creo que la oncología de precisión no es solo ya que tenga futuro, sino que tiene mucho presente y que desempeña ya un papel muy importante no solo en el tratamiento, sino también en el diagnóstico. Falarán tamén de novos tratamentos como os anticorpos biespecíficos ou métodos como a biopsia líquida que permite saber que pacientes precisan seguir co tratamento tras a cirurxía.